gracias pola presentación. Bo día a todos. Non quería comenzar sin agradecer a Ana Boullón o seu convite a sacar casita porque con estes focos vai moita calor. O seu convite para participar nesta xornada donde son un pouco un elemento extraño porque son unha xeógrafa en un congreso de onomástica. Pero, para xustificar a miña presencia, tamén vou botar man do que se ten dito nesta presentación, non? Que o estudo e a investigación sobre os nomes propios é pluridisciplinar e hai moitas disciplinas que se achegan de moi diferentes maneiras a este tema e entre eles a xeografía. E tamén quero decir que como a presentación ou a miña intervención é a primeira, vou a intentar que sexa unha especie de introducción ao que logo os meus compañeiros de día van a intentar concretar. Entón, a miña presentación vai a ter un carácter un pouco máis xeral. E para ordenar as ideas, eu só teño, a miña intervención tratará de axustarse a 30 minutos, entón, só quero deixar, en este pouco tempo, deixar claras algunhas ideas sobre a perspectiva que a xeografía tende a aproximarse ao estudo dos nomes propios. Entón, primeiro vou a falar da estreita relación entre cartografía e toponimia e logo falarei da relevancia das novas tecnoloxías para a difusión da cartografía histórica, dos repositorios digitais e a súa contribución ao estudo destes elementos. E logo tamén a ventaxa que teñen as novas tecnoloxías na homoxeneización e normalización da toponimia. Logo falarei tamén tomando o que aquí se dixo na introducción da importancia dos organismos e institucións para a toponimia, falarei a toponimia como forma parte da información xeográfica de referencia do Estado e da comunidade autónoma, da importancia da cartografía colaborativa, da importancia dos cidadáns e de persoas que non son especialistas en cartografía, pero que dedican o seu tempo e o seu interés a recuperar topónimos que son e van a estar xeorreferenciados. E logo falarei de un camiño que aínda está inconcluso, que é o dos sónimos oficiais en galego, e logo, como para concluir, falarei do mapa como instrumento político, onde que temos que algo que sempre dicimos os xeógrafos para captar a atención, que ser conscientes de que os mapas sempre minten. Entón, vamos a tratar de rematar concluindo, facendo algunhas ideas sobre esta cuestión. E, sin máis, vou a pasar falando de que a estreita relación entre cartografía e toponimia se basa fundamentalmente en tres piares. O primer piar son os mapas como fontes de información toponímica, como forte de información para o estudo dos topónimos, e en este sentido traigomos algunhas portadas de algúns traballos que son de recoñecida calidade de recuperación e de compendio de cartografía histórica relativa a Galicia. Algúns deles veño aí con un maletón, os saquei da biblioteca e os trouxen, porque se na hora do café temos tempo, pois os poñerei nunha mesa por se alguén quere consultalos, algúns destos traballos. E estes traballos nos permiten ter xunto todo este material que é de gran interés para o estudo da toponimia. E algúns destes estudos, tedes aquí algúns pantallazos, non están en estes compendios, porque as novas tecnoloxías tamén nos permiten achegarnos a estes mapas, a estes portulanos, a estas cartas náuticas desde as novas tecnoloxías, en cartotecas e fototecas digitais, que son de gran relevancia para o estudo da toponimia.
Como curiosidade, teño, relativo aos mapas de Ptolomeo, que sabedes que Ptolomeo no século II, un xeógrafo grego, bueno, xeógrafo porque arrimou asco a miña sardiña, además de xeógrafo era máis cousas, non? Pero, recolleu un listado de cerca de 8.000 topónimos con latitude e longitude. O que pasa que Ptolomeo pensaba que as dimensións do mundo eran un pouquiño máis pequenas do que son en realidade, entón a latitude está bastante ben recollida, pero a longitude non tanto. Entón é moi difícil facer unha aproximación xeográfica a estos nomes. Entón, hai moitos estudos que tratan de facelo. E recollín o de Luís Monteagudo dos anos 40, donde trata de ver onde estaba o cabo Fisterra, se era un ou era outro dos topónimos de Ptolomeo, ou César González Crespán, que publicou no mes de maio na Voz de Galicia unha interpretación dos mapas de Ptolomeo que están perdidos, non? Logo, tamén quería destacar outro estudo de algún outro xeógrafo, e estes estudos son abertos, están en repositorios digitais abertos, donde fai unha comparación de 10 cartas portulanas medievais e como os nomes dos topónimos van mudando en estas cartas, en estes portulanos, e como van aparecendo e desaparecendo, non? Entón, nos dá unha idea de como vai mudando o topónimo, pero tamén como vai mudando a importancia política, económica ou social do lugar ao que se refiren, non? Eu sempre, como son de Muros e os de Muros non nos levamos ben cos de Noia, cos que compartimos ría, sempre estamos aí mirando cando aparece Muros nas cartas e cando aparece Noia, non? E Vicente Rosselló, ademais, supoño que para a desgracia miña, nos confundeu. Donde pon Muros empeza a poñer a Noia e donde pon Noia empeza a poñer a Muros. Pero, bueno, se ve moi ben a evolución. E se vedes, hai algúns topónimos como de Finisterre ou de Fisterra que con diferentes formas se mantén en todos os portulanos, en todas estas cartas portulanas. Isto dá unha idea do seu valor simbólico. E hai outros, por exemplo, o Grove, que aparece solo na última das cartas. Entón, hai algúns, como vos decía, hai algúns estudos que nos dan ou permiten facer esta doble aproximación, non só dos topónimos, sino tamén da importancia social e política e simbólica dos lugares aos que se refiren. Agora, e avanzando nesta idea, quería presentarvos a Fray Mauro, que é un monxe veneciano que se pasou a vida dedicada a facer un mapa mundi por encargo do rei Afonso V de Portugal, e que, aparte de estudiar documentos antigos, el dedicaba a súa vida a recibir a comerciantes, a viaxeiros, a estudiosos no seu mosteiro, porque lle contaban todos aqueles lugares que descubrían, os documentos aos que se achegaban e que pensaban estas persoas que podían axudarlle a Fran Mauro na súa tarefa de realizar un mapa do mundo cando el nunca saeu do seu mosteiro. Este mapa mundi hoxe en día está perdido e só se conserva un facsímil, unha copia que non rematou Fran Mauro, que rematou un discípulo seu despois de morrer, pero que é unha aproximación moi boa, ou se considera unha aproximación moi boa ao original. E tamén o poño aquí, o traigo para logo, máis tarde, introducir a cartografía colaborativa. Fran Mauro nunca saeu do seu mosteiro, pero realizou un mapa mundi aproveitando os coñecementos de outros. Se deixou axudar por moita xente que viaxaba polo mundo para intentar facer o seu mapa, e tamén se deixou influenciar por estas novas ideas. En este momento, no mundo cristiano non era habitual que os mapas estiveran orientados ao sur. Se vedes en este mapa, o sur está arriba e o norte está abaixo, e isto non era habitual.
Isto se facía fundamentalmente en outro tipos de mapas fora da orbe cristiana. Pero el, coñecendo estes novos mapas e achegándose a estas novas realidades, pensou que era unha maneira moito mellor de representar o mundo e a recoller. Vedes que esta é un extracto, un fragmento da península, e aquí recolle reinos, recolle cidades, recolle ríos, recolle pontes, sen contar co problema da escala. Claro, non pode recollelo todo, ten que decidir cal é o máis importante e o que vai a recoller. E en Galicia aparecen estes 5 topónimos. Aparece A Coruña, aparece Compostela, aparece Baiona, Pontevedra e Betanzos. Son os únicos 5 topónimos que aparecen en este... Logo volveremos sobre el para comentar algunhas curiosidades. E o segundo piar que relaciona a importancia da toponimia e a cartografía son os mapas como instrumentos para localizar e inventariar topónimos. Este é unha captura da pantalla do visor que ten o Instituto Xeográfico Galego de Estadística, donde recolle, un pode buscar o topónimo o seu buscador e aparece o mapa con, digamos, coa súa localización. Ou este é un mapa das parroquias galegas, tamén con datos sacados da web oficial da Infraestructura de Datos Espaciais de Galicia. Entón, este é un elemento da cartografía para inventariar e localizar topónimos. E o tercer piar é que os mapas sin topónimos, hai algúns xeógrafos que din como se non tuveran sangue, ou que os mapas, os topónimos son o ADN dos mapas. Permiten localizar, permiten identificar, permiten interpretar. Entón, un mapa sin topónimos non ten, digamos, carece de parte da súa esencia. Se lle retiramos os topónimos a esta imaxen, sería moito máis difícil de interpretar. Seguindo un pouco máis, quero tamén incidir na idea da relevancia das novas tecnoloxías para a difusión da cartografía histórica. Antes era máis custoso visitar un museo, visitar unha biblioteca, desplazarse a un arquivo onde estaba aquel elemento, aquela carta, aquel portulano que era necesario para avanzar nas nosas investigacións. Hoxe en día, as infraestructuras de datos espaciais de España e de Galicia e de outros moitas a menor escala, a Diputación de Pontevedra, a Diputación da Coruña, do Concello de Vigo, do Concello de Santiago, hai moitas infraestructuras de datos espaciais que organizan e centralizan a información desde un punto de vista digital, digamos, e nos permite dispoñer de imaxes de alta calidade para poder estudar os nomes propios. Puxen algúns pantallazos de algúns elementos que están en este centro, en este museo e na cartoteca provincial Domingo Fontán, a cartoteca da Diputación. E tamén, volvendo ao mapa de Frai Mauro, por exemplo, ao Museo Galileo, que é o que, digamos, ten a réplica, onde está a réplica deste mapa, o que fai é unha web onde dispón dunha traducción de todas as cartelas, de todos os topónimos, unha traducción ao inglés e ao italiano de todos, e recolle todos os topónimos. De feito, se vos fixades, eu seleccionei aquí o de Pontevedra e vedes que ten unha ubicación, cando menos, curiosa, non? Donde sitúa a Pontevedra Frai Mauro. Pero quero dicir que estes repositorios digitales permiten interpretar e coñecer todos os estudos, centralizan todos os estudos que se fixeron sobre os topónimos ou sobre outras realidades neste mapa. Estou falando un pouco das ventaxas que teñen os repositorios digitais para os investigadores neste campo. Tamén son moi relevantes as novas tecnoloxías na necesaria homoxeneización da toponimia.
desde mediados do século pasado, incluso un pouco antes, as Nacións Unidas traballa a través dunha serie de conferencias primeiro, logo outra vez creando un grupo de expertos en nomes xeográficos na necesaria uniformización dos topónimos. Entón, os intercambios culturais, os intercambios económicos, os intercambios científicos fan que cada vez sexa máis necesario homoxeneizar. E se creou no 73 este grupo de expertos que, además de facer unha serie de recomendacións de como debe o camiño da homoxeneización, tamén recomenda que os estados creen grupos de expertos en nomes xeográficos e isto se fai en España no ano 2007 que organiza xornadas desta comisión especializada en nomes xeográficos e no caso de Galicia esta tarefa corresponde á Real Academia Galega, a Xunta de Galicia en concreto, primeiro na Comisión de Toponimia e despois concretado no Seminario de Onomástica da Real Academia Galega. Entón, a importancia de homoxeneizar todos os topónimos. Aquí vos traigo tres publicacións que son fundamentais no camiño desta homoxeneización na cartografía oficial, que son as directrices toponímicas para o uso internacional de editores de mapas e outras publicacións, ou o uso dos topónimos no mapa topográfico nacional un 25.000, que é a escala de referencia para a cartografía en España, ou os exónimos en español, os criterios e os usos na cartografía. Logo volveremos sobre a cuestión dos exónimos, porque dá para moito. E como parte da información xeográfica de referencia, as infraestructuras de datos espaciais son repositorios mantidos polas administracións que fixan e recollen todos os recursos cartográficos e toponímicos do Estado español e das comunidades autónomas. E o nomenclátor xeográfico nacional, que tedes dous pantallazos aquí porque podedes, digamos que, buscar todos os topónimos oficiais en España e buscar o seu posicionamento xeográfico. Podedes facelo desde un punto de vista polo topónimo ou pola localización, pola súa localización, para ver conxuntos de topónimos, e se basa no nomenclátor xeográfico básico de España e no nomenclátor xeográfico de cada unha das comunidades autónomas. Para, digamos, repartirse o traballo, o nomenclátor xeográfico básico de España traballa a escala 25.000 e menores e o das comunidades autónomas traballa a escalas superiores a un 25.000. E estes nomenclátores están disponibles a través da infraestructura de datos espaciais con búsqueda directa. Fixen unha búsqueda para o Concello de Pontevedra e a parroquia de Salcedo, para ver os lugares, pero tamén podemos acceder a eles a través do IGE, porque todos estes topónimos podemos obter unha serie de datos estadísticos que están asociados a ese punto xeorreferenciado, e isto se fai a través do Instituto Galego de Estadística. E, por último, o que podemos facer tamén é descargar o nomenclátor de Galicia desde a infraestructura de datos espaciais galega. Pero, se vos fixades, o nomenclátor que está disponible na páxina oficial dos datos de Galicia é a actualización do ano 2013. Pronto contaremos con un novo nomenclátor oficial, pero estes son os datos sin xeorreferenciar. Os datos xeorreferenciados, temos unha versión do ano 2021 que publica o Instituto Estadístico do Territorio, que recolle aproximadamente 40.000 nomes de 40.000 lugares, só son nomes de lugares, e ofrece, ademais, unha serie de datos, por exemplo, de población, está aí sendalada en amarillo esa columna, relativos a estos lugares. Que pode aportar a cartografía colaborativa ao estudo da toponimia? Pois a cartografía colaborativa leva
2 décadas traballando e tratando de incorporar a axuda de profesionais ou de cidadáns que non son expertos en cartografía e que non teñen ningún tipo de coñecemento específico en cartografía, donde a través de plataformas colaborativas poden dedicar parte do seu esforzo e do seu traballo a axudar na recuperación destos topónimos. Non só nos topónimos, cartografía colaborativa se utiliza en xestión de catástrofes, en proxectos humanitarios, en recuperación de identidades. Hai, digamos, moitos mapeos colaborativos que permiten avanzar en numerosos proxectos de benestar para a cidadanía. E un deles é o proxecto Galicia Nomeada, que todos coñecedes, e que recolle estes datos, pode accederse a eles a través da páxina web, a través dunha app que fornece a Xunta de Galicia, pero tamén a través da infraestructura de datos espaciais de España. Entón, nós podemos descargar estes datos que estamos vendo a través da web de Galicia Nomeada, podemos descargalos. Esta é unha descarga que fixen hai un par de días, donde se recollen 521.499 topónimos xeorreferenciados. E unha das cousas que máis me chama a atención é a diferencia, e tamén me sirve para, digamos, para introducir a cuestión das peculiaridades da cartografía colaborativa. Vedes a diferencia entre o número de topónimos que hai na península do Morrazo e na península do Salnés, ou no norte e no sur da ría de Pontevedra? É dicir, hai espazos que están moito máis traballados, que hai equipos desde asociacións de veciños, desde institutos, desde colexios, que traballan moito en esta temática e fan que haxa espacios moito mellor coñecidos que outros. E tamén me permite introducir o tema da diferencia entre cartografía oficial e cartografía privada, porque todas as recomendacións do uso de topónimos en cartografía oficial moitas veces non son respetados na cartografía privada. En este caso, vedes que é un pantallazo da cidade de Pontevedra dos datos de Galicia Nomeada, con topónimos extraídos de Galicia Nomeada, pero se vos fixades, o mapa que se utiliza en este sistema de información xeográfica que é o ArcGIS Pro da empresa ERRI non fornece os nomes das rúas en galego. Calle del Arzobispo Malvar, Calle de los Ferreiros, que ten os topónimos en castelán, o Rueiro en castelán. E isto vai a facer que moitas veces os que elaboramos mapas e temos que coller diferentes fontes de información, algunhas privadas porque non hai mapas públicos, nos resulte moi traballoso poder, digamos, completar os nosos mapas en galego. Falando agora do tema específico desta xornada, da talasonimia, tamén os nomes do mar que ten recollido nesta zona sinalada nun recuadro da descarga de Galicia Nomeada, e neste camiño a cartografía colaborativa é moi importante, o traballo colaborativo para producir e para recuperar estes traballos. Non só porque tamén os estudosos deste tema utilizan cartas náuticas, utilizan portulanos, utilizan todo o que se dixo na introducción de cuadernos familiares, pero, sobre todo, é moi importante o traballo, tamén os mapas oficiais en diferentes épocas. Este é unha impresión un pantallazo do mapa topográfico nacional, un 25.000 de Pontevedra, da última folla que se imprimeu en papel, que foi a do 2018, agora xa non se actualiza en papel. E vedes que en este mapa, en esta publicación de Galicia en Mapas do ano 86,
hai unha recuperación dos principais caladeiros da costa galega e é un dos poucos traballos que hai para o conxunto de Galicia na recuperación de topónimos dos caladeiros de pesca. Pero isto non é así en todas partes. Hai un intento de recuperación desta talasonimia. Isto é un esforzo feito desde a Cofradía de Pescadores de Llanes, donde vedes que de maneira un pouco rudimentaria recupera esta toponimia. Pero hai, digamos que, esforzos que feitos de maneira moito máis profesional. Este é o mapa dos caladeiros do Principado de Asturias, que foi a súa elaboración, recolle, creo que 150 nomes de caladoiros de pesca e foi o obxectivo dun proxecto de investigación pagado con fondos FEDER, con fondos europeos. E aquí son os investigadores que se poñen, digamos que, a traballar xunto coas poboacións locais para intentar recuperar estos nomes do mar. E outro dos exemplos que vos poño, tamén pagado con fondos europeos, en este caso con fondos europeos da pesca, é a toponimia dos mares algarvíos, que tamén recolle todos os topónimos dos caladoiros da pesca do cerco artesanal deste algarve portugués. E o que se fixo a través de 200 enquéritos con mariñeiros e con mariñeiros xubilados nos portos, e logo este traballo tivo como se recolleron nomes, pero moitas variacións de esos nomes, este tuvo un segundo paso que foi, digamos, identificar mestres e en escolas, xente que se dedicaba ao estudo da toponimia para poder, digamos, darlle unha segunda volta e poder realizar este mapa. Que pasa cos exónimos? Pois os exónimos, as traduccións ao galego ou ao castelán de nomes de outros lugares fora da península están, digamos que en castelán hai un traballo de homoxeneización para definir unha serie de criterios que os fixen na cartografía oficial. Aínda que esta cuestión xenera bastante polémica, porque os exónimos, nomeadamente en castelán, tamén son considerados como parte do patrimonio cultural. E este é un das excusas, non, é un dos argumentos que utiliza a Real Academia Española para recomendar que en algúns contextos se sigan utilizando os exónimos os nomes en castelán, os topónimos en castelán, cando se faga cartografía relativa ou cartografía sobre Galicia para difundir no resto de España. O cual xenera moita tensión a hora de producir cartografía en galego, ou xenera tensións nas clases cando se lles explica aos alumnos que a única topografía válida para realizar o mapa en galego, cando a Real Academia está facendo outro tipo de recomendacións. E, en canto aos exónimos en galego, non existe este listado oficial. Estiven revisando un montón de libros de texto de segundo bacharelato que teñen xeografía e xeografía de Europa, e hai moitas variacións, desde La Habana, o Hierro, por la isla de El Hierro, o en Bolivia, A Paz, pero La Habana. Hai unha serie de cuestións que non están fixadas e que para a realización da cartografía xeneran algún tipo de problemática. Vos puxen aquí, por exemplo, o exemplo de Sudáfrica. Hai algúns traballos, se teñen realizado traballos, pero este mapa está sacado do servidor de mapas da Xunta de Galicia. É a recomendación da Xunta de Galicia para a realización para a concreción destos exónimos. E logo, para rematar, o que quería falarvos é que, a partir da idea de que os mapas son instrumentos políticos e como elemento esencial destes mapas como instrumento político dos estados. Este é o mapa
de Portugal, difundido no ano 2017 polo Ministerio de Cultura en todos os centros educativos, en todas as escolas e institutos públicos e privados de Portugal, ¿no? Donde se intenta recuperar a idea de que Portugal foi unha nación mariñeira, foi unha nación exploradora, e donde, en realidade, o Portugal continental é unha zona moi pequeniña e todo o resto é mar. E donde, bueno, isto tamén está feito está elaborado pola comisión nomeada para intentar ampliar a plataforma continental, a ampliación da plataforma continental de Portugal, ¿no? España está intentando ampliar a súa, non é só Portugal. E, bueno, o nomear un territorio e representar a toponimia contribúe a consolidar narrativas históricas e políticas, non? E algúns exemplos sobre o nomeando rúas en Xerusalén ou en Berlín, donde hubo conflictos políticos que tamén derivaron en conflictos lingüísticos. E, para rematar, estamos estáse celebrando, non sei se rematou onte, el Foro La Toja, vínculo atlántico, que ten como definen os seus valores como espacio de reflexión e defensa de los valores fundamentales de las sociedades democráticas y abiertas, compromiso con los principios de libertad individual, igualdad y dignidad humana, pluralismo, división de poderes, pero sigue siendo el Foro La Toja, ¿no? E é curioso, pero en realidade isto é un foro privado, non é pero donde asisten el rei e o presidente da comunidade autónoma. Entón, estas cuestións aínda siguen xerando moitas tensións e eu creo que é preciso desde a cartografía intentar conseguir ou aportar o noso pequeniño grao de area intentando facer cartografía que respete e intentando que o noso alumnado faga cartografía intentando respetar os topónimos oficiais que son os topónimos en galego. E nada máis, moitas gracias pola vosa atención e